Hoxe é un día grande, un día de loita. Comeza o desembarco vikingo de Catoira. Chegaron dos vikingos aquí ás Torres do Oeste, a Catoira, e o celebramos todos os anos con moito lume, moito viño e moita festa para conmemorar ese día tan especial. Todo o mundo arriba, carallo! A quen buscamos? Úrsula, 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 Úrsula. Eu non sei quen é Úrsula, pero todo o mundo chama por ela, eu me celo. Está celosa, pero é unha amiga sola, Somos os do povo para defender a nosa terra, home. Que pensábamos aquí? Somos de Catoira, vimos aquí a defender as torres con moito orgullo e animamos a todos a vir para o ano que ven. Nada, tuve que matar un oso porque tiña frío, vir para cá, facía frío, entón matei un oso e tuve que pelearme con él. Aí nas altas montañas. Sí, efectivamente, a cruzar aí un Pirineos, que se chama. Ah, porque viñeches a adrede a loitar. Sí, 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 bien a pelear, bien a pelear. Só para iso, a ti Só para iso, a min, eu sou un hooligan vikingo. mandaron aí o grito de guerra. Eu escoitei o grito de guerra e vim para cá correndo. E tuve que pelear co que me encontraba polo camiño. Foi dura a travesía, a ver. Bueno, foi divertida, foi divertida. Sí. Vas coñecendo xente, sacando aldeas, o típico. Ir a conquistar a terra que é desta, da terra de Catoira, e despois conquistar as mulleres vikingas bonitas da zona. Que bonita. Pero para loitar con esta camiseta blanca vais lixar, o? No, eu viño preparado para a vida, en forma estou así como dentro un pouco puño outra camiseta máis morena, para que non se me manche esta, por supuesto. Faltan os cornos, pero os cornos eu te deixo na casa. Eu levo sangre vikinga. Hemos venido de Bilbao porque esta fiesta es única e irrepetible. Impresionante, impresionante. Pero mira, ti xa levas aí a petaca preparada, ¡Home! ¡Esa es la sangre del vikingo! No hay mejor forma que beber así. ¡Ahí está! ¡Apa aí! ¡Apa Catoira! ¡Apa los vikingos! Intenta recrear antiguamente, parece ser que entraban os vikingos por aquí por Catoira para conquistar o reino de Santiago. Houve unha muller que se chamaba Úrsula que foi a, digamos, o ariete contra esta invasión, máis autóctona ainda encima, para que digan que as mulleres galegas que non lle botan peito a vida. Úrsula! Úrsula! ¡Úrsula! ¡Úrsula! Estábamos esperando que desembarquen os normandos con toda a súa forza, toda a súa furia para tomar Catoira. Vos viñeches probar o viño, a ver que tal estaba, non? Primeiro de avanzadilla, a tomar o viño, tomar os mexillóns e que veñan eles despois tamén a axudarnos. Aquello que lle o gorro. Bueno, por aí é un vikingo que pelei con ele logo. Ah, ganou. Home, non ves, levo os cornos. Agora sí, chegou o momento máis agardado. Os drácars vikingos veñen conquistar Catoira, pero non van poder con nós. Úrsula! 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 Hola, que hai? Que tal foi o viaxe? Un pouco largo. Sí, foi moi largo, moita xente tamén. Vimos anunciando a chegada coa co corno, non? Claro, hai que tocar hasta reventar, aquí hai que dalo todo. Hai que dalo todo. Vimos un pouco mareados da viaxe ou non? Oh, mi má, xa non podo ver máis, xa non vexo máis. Estou reventado xa. Todos son vikingos, hombre, claro, todos son vikingos. Hai vikingos de aquí, hai vikingos de fora. Pero todos somos vikingos. Pero moita festa, moito viño, moita empanadilla, festa, guerra é o que máis importa. Mira, ti eres normanda total, ollos claros, pelo claro. Sí, de pura cepa. Esta é esencia! Aí, está limpa, está limpiña, así. Veña viño, aquí é tinto, pero paramos antes encampados. Sí, fixemos ali unha redada. Isto non é unha conquista, isto é unha auténtica festa, chaval. Vamos! Viva Catoira! A verdade
verdad que antes viñamos buscando tesouros, pero ahora esta cousa está complicada, eu creo. Non hai moito que levar. Entonces, polo menos levar amistades, non? Sí, ao final quixeron meter no rollo este do cristianismo, pero nada. O pulpo é o que safamos. Esa é a vosa religión? Esa é a nosa religión. O pulpo, o viño tinto do Ulla, e o resto, bueno, faz o que se pode, pero sobre todo o viño e o pulpo. Chegamos á torre por fin. Chegamos para conquistarvos a todos. ¡Ah, Úrsula! Os normandos e os galegos, xuntos por fin. Úrsula!